Son as imaxes de algo que non por agardado deixan de ser durísimas, sobre todo para as familias afectadas. Falamos, lóxicamente, do día, pois foi ese día no que parte do cemiterio de Cora era baleirado. Dos cadáveres que ali se atopaban, que foron trasladados a outros cemiterios para facer cumplir a orde do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. As imaxes, repito, durísimas. Despois falaremos do asunto nun día marcado tamén por unha aprobación da reforma da Lei do Solo de Galicia. Facíase hoxe no Parlamento galego. Tentaremos de coñecer mañá, será o día máis polo miúdo, cales son os datos e os detalles e, sobre todo, como afecta a Estrada e ao propio Plan Xeral de Ordenación Municipal esa reforma. E outro asunto tamén interesante no día de hoxe foi precisamente outro que chega dende o mundo agrario e que estará con nós no plató o coordinador comarcal do Sindicato Labrego Galego, Marcos Lozao, para falar da política agraria común, a controvertida política agraria común e as explicacións que neste momento se están impartindo por parte do sindicato, que non é único, hai outros sindicatos que están tamén en esa mesma situación, os seus asociados, os gandeiros en definitiva, de cara a un futuro inmediato. Agora entramos en materia informativa, pero antes, como cada día, lembramos en titulares os principais argumentos que a partir de agora ocupan os vindeiros minutos de información aquí, na súa canle, en Estrada Televisión. É porque queres enterrar aí a tua xente, e neste caso, tanto a min como aos outros 6 afectados, pois tocou a peor parte de ter a mala suerte de morrernos unha persona, enterrala aí, e agora de ter que sacar, e buscar a vida, e ter que levála para outro sitio, e sintes pois unha impotencia, unha pena tremenda. Tamén ten un outro dinamismo, incluso. Por lo tanto, non son subvencións para enriquecer, son subvencións básicas para subsistir. Entón, estamos nun proceso de congelación das axudas completamente. Entón, primeiro, dar conta desta situación e, sobre todo, os cambios que están vendo nas axudas que cambiaron sustancialmente, tanto no fondo como na forma. Por iso dicía que ata a súa forma de tramitarse. O Concello estradense asinou un convenio de colaboración co Xacobeo para o mantemento do tramo do Camiño de Santiago que discorre pola Estrada. Realizado o levantamento de actas previas á expropiación do proxecto da variante da Estrada sobre un total do 90,7% das propiedades afectadas. Dentro destos conceptos así moi abstractos, moi xenéricos para pintar, e nada, procuraremos que sexa armónica e que nos recorde o que queremos hacer tanto dentro como fora do centro. Teño tantos recordos, por exemplo, facíamos sempre todos os anos cando
Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Abrindo este informativo, decíamoslo, coas imaxes ademais como testemunha. Hoxe foi un día durísimo para moitas familias de Cora. Hoxe cumplíase o primeiro paso desa sentencia que ordenaba o levantamento dos cadáveres que estaban en varios nichos do cemiterio da parroquia de Cora. Pois ben, nós achegámonos ata ali. Hoxe eran as imaxes, serán as que vostedes vexan, pero tamén queremos lembrar o que xa fai algúns días, fai prácticamente 11 días, viñamos de falar con unha das veciñas afectadas. Solución que, mediante un tribunal de justicia, pois perdemos aí un xuízo, a raíz de eso unha orden de demolición. Desto foi en diciembre do 99. E desde aquela pues, intentamos sempre un día máis pospoñer a ver se lográbamos que non se chegaran a derrumbar. Puxémoslo máis dun abogado, fará cousa de 4 anos, para intentar se aprobar o plan xeral, pues, chegar a un acuerdo e que a sanidade nos permitira canalizar esas aguas, facer unha reforma de maneira que se poderan legalizar, porque como todo o mundo pode entender, cando faz un panteón, pois non é un capricho, é porque o necesitas, é porque queres enterrar aí a tua xente. En este caso, tanto a min como aos outros 6 afectados, pois tocou a peor parte de ter a mala suerte de morrernos por unha persona, enterrala aí, e agora de ter que sacala, e buscarse a vida, e ter que levála para outro sitio, e sintes pois unha impotencia, unha pena tremenda, porque eles, os mortos non se poden defender, é unha injusticia, pero bueno, as cousas son así, e agora non nos queda outro remedio pois que avisar unha funeraria, efectivamente, trasladalos. Esta tarde se estábamos aquí, bueno, os veciños un pouco para... Sí, un pouco para estar un pouco xuntos, a contar pois, as penas uns aos outros, a chorar un pouco xuntos tamén, pero agora, pois, como xa dixo, están na masa dunha funeraria, están facendo os trámites en sanidade, en próximos días, pois eu penso que xa se fará o traslado, 2 marchan da parroquia, e aos outros, pois, intentamos pois, buscar por aí alguén que nos preste un sitio onde metelos, e tamén a verdade é que tanto eu como os meus compañeiros, a ver, sempre sabíamos que había esa posibilidad, pois, de derrumbe, que estábamos... pois que tiñamos que sacalos, pero nunca ves que ese día, sempre ves ese día moi lonxe, nunca ves que ese día vai chegar, sempre pensas que esa familia non te vai presionar tanto, que te vai, a ver, que te presionou, pero ahora que che vai deixar, pois que che dou un susto, pero que non vai chegar a esta situación tan tremenda, porque é triste, poñerse un pouquiño no sitio de quen ten que facelo, é moi triste. Contanos un poquinho, bueno, todos sabemos que vai xa de fai tempo, pero esta denuncia por que viña, e sobre todo, bueno, veciños daqui tamén. Sí, esa foi un veciño, que eu penso que máis que nada foi pues, capricho, porque o seu terreno, como pudeste ver, ou se gravades, o seu terreno aí está, non se lle tocou para nada, no sitio dun valo, un muro que había aí, pois fixose ese pasillo, a súa propiedade está intacta, pero el sempre buscou causas de denuncia ajenas ao seu interés. Pois a primeira vez, porque empezamos a obrar, isto empezouse a facer, pois haberá como 23 anos ou 24, daquela nadie se lle ocurría pedir un permiso para levantar un cementerio, pero claro, ter unha denuncia exigeuche xa un permiso de sanidade, unha licencia de ayuntamiento, un examen hidrogeológico, tuvemos que facer un proxecto de arquitecto, bueno, como se fixéramos un edificio, vamos, pero bueno, eso fíxose, entonces eso sigeuse adiante, despois houve outra denuncia por retranqueo de camiño, porque colléramos un trozo de terra do ayuntamiento, denunciaron eles tamén, despois un propietario cedeu un trozo da súa finca para que ese xuicio, para que ese retranqueo non existira,
volvemos a ganar ese xuicio, despois houve outra serie de xuicios, outro pois foi porque había unha casa cerca construída, resulta que a casa era tamén dun propietario daqui, tampouco puxo nada, pero despois, claro, nos quedámonos un pouco, agora xa isto acabou, acabaronse, como vedes, no 98, pero eles denunciaron a sanidade por habernos dado permiso cando por debaixo daqui circulaban as aguas potables, cousa que no examen hidrogeológico nin veñen esas aguas, non tiñan que verse, pero bueno, claro, nese xuicio no Tribunal Superior, pois o problema máis grande que houve é que a nosa parte non se presentou porque o noso abogado non foi a ese xuicio, nin nos avisou a nós. Entón, ese xuicio, o abogado dele leu unha sentencia, nadie dixo o contrario, esa sentencia aprobouse. Entón, claro, despois había un tempo de apelación, pero nós tampouco non nos enteramos. Nós, cando nos enteramos, foi porque o tribunal nos mandou a sentencia. O tempo de apelación acabara a execución definitiva. Non había xa motivo de apelación, entonces a raíz de aí o caso perdido. Por canto o Tribunal Superior, aí non hai nada que facer. Pero bueno, é o que che dice antes, sempre, a ver, igual non, igual a ver, igual non se tiran, pasa un día, pasa outro día. Eu cando enterrei a miña xa estaba como que andei fora da lei, se ese xuicio se perdera, pero ti, claro, a dun día levas, dun día metes, é dela, custou uns cartos, métela a ver, pero xa esperando o peor. Pero claro, sempre esperas a que non pase, pero agora acabouse. A solución, evidentemente, era, ou podía ter pasado polo plan xeral, pero tampouco se chegou a ter plan xeral, ni siquiera se está contemplado. Pois, a ver, o noso intento foi demorar todo máis que se pudo, pois, o que se tiraran para ver sementes, se lograba legalizalos, porque a verdade é que é un gasto, aparte da impotencia, pois, a verdade é que é un montón de cartos tirados nun pouco escombro. Por un capricho, entre comillas, a ver, porque é o que é. Pero bueno, a mellor a parte afectada opina o contrario, tamén ten tanto que decir como a nós, entendes? Entón, cada un ve as cousas desde o seu punto de vista. En todo caso, que sí, é verdade, que isto ten xa data de caducidade, que a finais de mes, pois, bueno, prácticamente a finais de mes, se levarán xa os difuntos para ser incinerados, non? Ou por menos trasladados a outro. Eles o día 8 non temos, eso, levanos a incinerar pola súa conta. Pero non sei, eu penso que onte xa se contratou con as funerarias, agora están co papeleo, penso que para a semana que den. Eu penso que antes da Semana Santa que os temos xa fora. Despois o 27, pois ás 5 da tarde, pois imos facer un funeral, porque para nós é volvelos a enterrar. A política agraria, en definitiva, a normativa que ven en riba, está neste momento no candeleiro informativo e as organizacións sindicais están facendo un traballo de información e tamén ao mesmo tempo eu creo que incluso de concienciación do que vai a vir, ou polo menos do que está previsto que veña no ano 2013. O Sindicato Labrego Galego mantiña onte unha xuntanza na Estrada, ten outras previstas para outros puntos da provincia, coa PAC, a política agraria encima da mesa. Marcos Louzao, moitas gracias por chegarse, coordinador do Sindicato Labrego Galego, moi boas noites. Boas noites. Onte explicabades, aleccionabades e dicíades que, en definitiva. Pois ben, o que viñamos decir era, pois como ti dicías, por varias vías, informar de cambios importantes sobre unha reforma intermedia da PAC, da Política Agraria Común, e isto significa que, bueno, pois, que as explotacións teñen que adaptarse a solicitar as súas axudas que lle corresponden, pois dunha forma distinta, non? Entón, xa digo, informar e tamén formar, porque hai que tramitalas e hai que tramitalas ben. E, polo tanto, é fundamental, dado que tamén a situación de prezos é baixa, digamos, estas axudas veñen a paliar mínimamente pois, a difícil situación das explotacións. Entón, ese era un dos puntos importantes. E tamén, dado que, como ben decías, temos á vista esa reforma de 2013 da PAC, non? Das axudas europeas, pois, nesta ronda de reunións, de asambleas, estamos intentando, ni máis ni menos, que consultando todos os gandeiros e as gandeiras, agricultores e agricultoras tamén, pois, que propostas para levar á mesa de negociación, ben sexa na Xunta, ben sexa no Ministerio, que en definitiva son os interlocutores que temos para despois negociar a nivel europeo, non? Entón, estamos adiantando aos tempos, se cabe, pois, formulando, intentando
formular un discurso para despois presentar. Se me permite, imos precisamente ao primeiro, que é justamente ese discurso do que ves de falar, é dicir, en principio, cal é a situación que se plantea xenéricamente, tamén brevemente, na medida posible, de cara ao que implica para o gandeiro, para o produtor. Ben, o que está implicando neste momento é que atopámonos cunha conxelación de fondos, non? En primeiro lugar, dicir que estas axudas nin máis nin menos nos están concebidas non para enriquecer o sector, senón para paliar esas caídas tan tremendas que hai no sector e veñen a suplir esa parte. Desde logo son fundamentais. Hoxe en día ningunha explotación se sustentaría sin estas axudas. Por lo tanto, non se pode equiparar este sector con outros que efectivamente teñen outro dinamismo e incluso outros prezos, non? Por lo tanto, non son subvencións para enriquecer, son subvencións básicas para subsistir. Entón, estamos nun proceso de conxelación das axudas completamente, non? Entón, primeiro, dar conta desta situación e, sobre todo, os cambios que están vendo nas axudas que cambiaron sustancialmente, tanto no fondo como na forma. Por iso dicía que ata a súa forma de tramitarse variou. E despois temos unha batalla dura de cara a 2013, non? De feito, xa anuncio, ben en Vigo vai haber un consello, unha reunión de ministros da Unión Europea dentro da presidencia española, como tamén no mes de maio, xa a finais, vai haber outra reunión de ministros de Agricultura, no que se debatirán, pois, xa, digamos, a estrutura desa nova PAC, e desde logo o Sindicato Labrego Galego vai estar ali, neste caso manifestándonos e poñendo encima da mesa que é necesaria unha reforma na cal, evidentemente, se reducen as subvencións, pero no que o fincapé das medidas vayan para incrementar o prezo do produtor. Todo agricultor non quere subvencións. Os agricultores non queren subvencións, nin queren trámite, nin queren burocracia. Os produtores o que queren é un prezo digno que lle permita vivir. E iso son as propostas que nós estamos ponendo encima da mesa. E, desde logo, aforraríanse de moitos cartos a todos os contribuintes simplemente poñéndolle un prezo mínimo, como ten a luz, como ten o pan, como teñen moitos produtos de primeira necesidade. E esa vai ser a reivindicación que nos levemos e que ven a ser o que a xente nos formula e nos aporta para, se digo, facer unha proposta e trasladarlle aos organismos correspondentes. Bueno, pois xa para rematar, estades en pleno proceso de explicación. Creo que nos vindeiros días tendes de novo xuntanzas en distintos puntos da comarca da área de influencia desta televisión. Sí, comezamos no Deza, onte foi aquí na Estrada para Tabeiro os Montes, seguimos para o Salnés, o interior da provincia de Ponte Caldela, xa a continuación xa no Baixo Miño. É unha rolda que está facendo non só na provincia de Pontevedra, senón non en todos os sitios, porque, se digo, é fundamental para nós que nos ten que guiar de quen temos que aprender, que son os que están traballando todos os días nas súas explotacións, son os gandeiros, as gandeiras, os agricultores, e daí temos que nos deseñar o noso discurso e a nosa táboa reivindicativa de cara á nova reforma destas axudas. E, polo tanto, animamos a xente a participar, porque, sen dúbida, se nós temos algo que dicir, ou é coa aval da xente ou non vai ser. Entón, dai que é fundamental, e de feito estamos vendo a gran asistencia que temos tendo. Entón, bueno, pois, contentos neste sentido pola participación, a pesar da situación mala que está atravesando o sector, sobre todo no último ano e medio. Paco Louza, o coordinador comarcal do Sindicato Labrego Galego, moitas gracias por achegarte unha vez máis ao plató desta televisión. Seguiremos pendentes de toda esa evolución en un tema que realmente, como dixe, complicado e ao mesmo tempo que parece que ten ou que está visto por algunha persona que non está especialmente metido no mundo agrario a hora justamente de definir cal é o primeiro paso, que non deixa de ser outro que ese prezo xusto para o que é o leite, e a partir de aí, pois, como decías tamén antes, seguramente se aforrarían moitos cartos. Moitas gracias e moi boas noites. Moitas gracias. En capítulo municipal, a chegarnos a un dato, e é que prácticamente máis do 90% dos afectados pola variante xa se levantaron ou xa teñen as actas previas para o seu levantamento.
Na tarde de onte remataba no Salón de Plenos do Concello o proceso de levantamento das actas previas á expropiación para o proxecto da variante da Estrada. En total, no noso Concello, a variante suporá a afectación dun total de 656 propiedades, das cales un total de 61 pasaron a titularidade descoñecida ou non acreditar ninguén documentalmente a súa titularidade. A titularidade destas fincas citadas pode reclamarse ata o momento de que se abone o depósito previo aos particulares. Ata entón, os trámites ao respecto faránse xa na demarcación de Carreteras do Estado no Ministerio de Fomento. O procedemento a seguir para reclamar a titularidade de algunha das propiedades adxudicadas a descoñecido é a seguinte: presentación dunha instancia de reclamación, a achega dunha copia compulsada da documentación acreditativa da titularidade e a remisión da carta certificada de demarcación de estradas. Depositada na alcaldía e tamén unha copia da relación de propiedades afectadas polo proxecto da variante sobre as que se levantou acta de titularidade descoñecido, así como das instancias de reclamación da titularidade. Posteriormente, o abono do depósito previo á reclamación de titularidade terán que realizarse a través de Facenda. Unha vez realizado este trámite de levantamento de actas de ocupación previa, a continuación procederase ao pago do depósito previo aos titulares das propiedades. Posteriormente, serán citados para formalizar a acta de ocupación definitiva, tras la que se producirá o intento de mutuo acordo con respecto á valoración económica das propiedades afectadas. Temos aínda a páxina municipal, páxina do Concello, para chegarnos a un convenio co Xacobeo. O convenio asinado entre o Concello da Estrada e a Empresa Pública de Xestión do Plan Xacobeo ten por obxecto a colaboración de ambas as dúas entidades para o mantemento do Camiño de Santiago no seu discorrer polo territorio estradense. O tramo do camiño que se fai referencia figura no trazado da Vía da Prata, un trazado con a longitude de algo máis de 4 km que percorre o Concello da Estrada polas parroquias de Loimil, San Miguel de Castro e de Arnoís. O Concello comprométese á realización material das tarefas de desbroce, así como da limpeza de residuos de protección do tramo do camiño referido. E por a súa parte, o plan de xestión do Xacobeo aportará ao Concello a cantidade de 2.141 euros para emplegar na realización deses traballos de mantemento. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Na xornada do mércores, Galicia terá que agardar o paso dunha fronte que nos vai deixar os ceos moi anubrados ou cubertos de chuvias, máis persistentes pola mañá nas comarcas atlánticas e no sur da comunidade. Pola tarde, as precipitacións manteránse en forma de chubascos. As temperaturas mínimas ascenderán entre lixeira e moderadamente e as máximas permanecerán sen cambios ou descenderán puntualmente. Os ventos soprarán de compoñente sur, fortes, con intervalos de moi fortes nas Rías Baixas e Costa da Morte nas primeiras horas do día, rolando a compoñente oeste moderados. No resto de Galicia predominarán os ventos de compoñente sur moderados con refachos de fortes en zonas altas. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte luns é a formada polos números 23, 40, 41, 42, 47 e 48. Complementario 37, reintegro o número 1. No cupón da 11, o número agraciado tamén onte luns foi o 82.921. 82921. Achegámonos tamén a unha homenaxe, neste caso, para a escritora e pintora Betty Millarengo. Hoxe presentábase no Concello estradense esa homenaxe que merece, evidentemente, a xa desaparecida estradense. E moito, sobre todo, a paisaxe, cousas que tivesen que ver, pois, ca auga, cas cores, ca luz, de aí o título da exposición, que é moi sonoro e moi breve, pero digamos que ela se movía sempre dentro destes conceptos así moi abstractos, moi xenéricos para pintar. E nada, procuraremos que sexa armónica e que nos recorde o que lle gustaba facer. Da miña querida compañeira Betty é de 30 e tantos anos hasta que ela se xubilou.
Éramos dúas persoas moi parecidas, tiñamos as mismas inquedanzas. Emocionoume moitísimo solamente de recordar o moito que quería ela aos seus alumnos, tanto dentro como fora do centro. Teño tantos recordos, por exemplo, facíamos sempre todos os anos, cando había que explicar a primeira obra de teatro en lingua castelán, que nos íbamos ao Uzande, viña sempre con nos o seu marido, don Antonio Porta. Entón, as nenas, os nenos, cantaban unhas cantigas da Afonso X Sabio. Don Antonio explicaba o románico da Iglesia. Despois as nenas recitaban Dios creador, que maravilla, que levaban fotocopiado pois unhas páxinas desta primeira obra de teatro, O Auto dos Reyes Magos. E logo as levábamos ás escadas onde vaise para o campo da feira, ali ensellábamos o Agnus e o ábside pintado por Castelao, que logo remataban sempre no Museo de Pontevedra vendo. Esta era unha actividade que facíamos todos os anos, por decir unha, pero éramos dúas persoas de pie o sea, éramos, como se di, de pie de obra. Gostábamos moitísimo levar os nenos, pois non sei, a todos os sitios que explicábamos, tratábamos de levarlos logo en a excursión do oitavo, en sexto íbamos a San Paio de Narla, en sétimo cada ano tiñamos unha actividade diferente para logo complementarla en octavo. É dicir que era unha persoa extraordinaria e moi fácil, pero de verdad, con estas palabras non digo quen era a miña amiga querida Beatriz. Tempo de opinión agora, como sempre, para David Otero. Amigas e amigos, boa noite. Velaí que rematou o inverno e poñémonos na primavera nacente deste ano, que na estrada non sobraría que o fose aires explosivos, que moita falta nos fai. Nunha ocasión, un inspector das escolas foi de visita a unha daquelas unitarias das aldeas tan agarimosas e cheas de afectos e de veciñanza, e preguntoulle ao mestre que método utilizaba cos nenos para a aprendizaxe, se era o método inductivo ou deductivo. E o mestre, mirando ao futuro, mirando de redor, contestoulle que o método que ele usaba era o método do machaqueo. O dalle que dalle e sen cansar. O machaqueo. Pois, amigas e amigos, aquí na estrada, para que as obras sexan maravillosas e posibles, teñen que ir acompañadas do machaqueo. Un día sí e outro tamén. Non damos descanso, nin pausa, o machaqueo. Pois estamos onde estábamos. E xa semella que atabalen as rutinas, que xa son boas e parecen para non caermos en barrena o mellor que pode pasar. As rutinas son boas, vaites. E ir porque dicimos así esta cousa? Pois miren, boa parte do noso patrimonio estradense anda a busca de non se sabe, pero xa casi nin anda. Pois vexen vostedes, onde a recuperación da Casa do Pobo? Onde cal será a fin que se lle vai dar ao edificio antigo do INEM? Para cando a ubicación tan necesaria da sede de Protección Civil? Para cando será estradense, nosa e patrimonio de toda a estrada a Torre de Guimarães? Para cando algo concreto da cidade de Moble, que xa lle vale a cidade do Moble? Menudo nome, cidade do Moble. E que sabemos do Pexón? Por agora, liñas e máis liñas no papel. O mesmo coa autovía, o mesmo ca variante, co ambulatorio. Non se move ningunha paletada de area, nada de nada. É o Pérez Biondi, para cando a ampliación? Todo vai de roda en roda, de roda a roda,
a mareo, señoras e señores. Que mareo. Amigas e amigos, que non saímos das rutinas, que estas acaban sendo xogos de distraer. Burlaránse de nós. Polo de agora, cando se fan preguntas, non hai moito máis que sorrisos e poses, posturas, sí, sorrisos e poses. Promesas de máis rutinas. E como naquel lugar que se montou un ministerio da verdade, saben para qué? Un ministerio da verdade. Saben para qué? Para difundir as mentiras e para defenderlas, as mentiras. Vale que imos todos nun barco, pero algúns queren que este barco se vai a pique, pois eles teñen xa barco privado, máis pequeno, pero barco privado. Polo de agora, conténtanse en ir no barco e ter asegurado o flotador indo nun camarote de primeira. Miren a razón dos trileiros, dos mentireiros, eles sempre a salvo. Non hai peor engano co daquel que se engana a si mesmo. E os nosos políticos xa creen as súas mentiras, e así hai que velos como se enganan, e claro, como nos enganan. E cando haxa desarreglos, que xo sei, dice que entre todos os imos amañar, sí, sacando a uns poucos que xa teñen todo amañado. E logo, entre todos, ímolo amañar. Que ben dá a oración destes poucos, sí, o dos que sempre están a salvo, que cando din, Señor, dame saúde e forzas, pois o resto xa irei roubando eu. A política, esta política, está interferindo en moitas cousas, mesmo está estorbando. E está facendo tanto que é posible que se acabe por formar un partido novo, un partido que xa se poñerá na oposición. Non ten siglas, pero se empeza a ter militantes. O novo partido na oposición vai chamarse Abstención. E xa ten moitos militantes. Así que, señores políticos, póñanse as pilas, escapen das rutinas, arrísquense por este pobo, pola estrada, pois o presente que vivimos xa comeza a ser urxente, moi urxente. Amigas e amigos, boa noite. Antes da despedida, lembramos titulares. Xa porque queres enterrar aí a tua xente, e neste caso, tanto a min como aos outros 6 afectados, pois tocou na peor parte de ter a mala suerte de morrernos por unha persona, enterrala aí, e agora de ter que sacar, e buscarse a vida, e ter que levála para outro sitio, e sintes pois unha impotencia, unha pena tremenda. Ten outro dinamismo, incluso. Por tanto, non son subvencións para enriquecer, son subvencións básicas para subsistir. Entón, estamos nun proceso de congelación das axudas completamente. Entón, primeiro, dar conta desta situación e, sobre todo, os cambios que están vendo nas axudas que cambiaron substancialmente, tanto no fondo como na forma. Por iso dicía que ata a súa forma de tramitarse. O Concello estradense asinou un convenio de colaboración co Xacobeo para o mantemento do tramo do Camiño de Santiago que discorre pola estrada. Realizado o levantamento de actas previas á expropiación do proxecto da variante da estrada sobre un total do 90,7% das propiedades afectadas.
dentro destes conceptos así moi abstractos, moi genéricos para pintar. E nada, procuraremos que sexa armónica e que nos recorde que te gusta. Tanto dentro como fora do centro. Teño tantos recordos, por exemplo, facíamos sempre todos os anos cando... Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto e final por hoxe, señores. Máis nada, deixámolos evidentemente xa hoxe coa información, pero ao mesmo tempo con ese regusto amargo das imaxes duras, durísimas que vivíamos en Cora. Por a nosa parte, a cita será mañá. Máis nada, saúdos, que descansen, moi boas noites.